Estamos aquí outra vez facendo esta mesa de pesca sostible que dentro do marco do que é o festival pois ten a súa razón de ser, posto que unha das actividades máis vencelladas ao mar é sen dúbida o que é a pesca e o marisqueo e bueno, pois ademais a cinema neste caso, o audiovisual ten unha labor de proxectar o que é a imaxe que ten as actividades humanas no mar, non? E sempre intentamos buscar un enfoque para reflexionar sobre cal é a visión que ten a sociedade sobre as actividades que se realizan no mar. Uns anos falamos de conservación, outros anos falamos da figura da muller, e nesta ocasión queremos falar da figura das organizacións de pesca, neste caso as confrarías de pescadores, non? Bueno, eu escribín aquí algunhas notas para introducir este tema e fai xa un milenio que na Península Ibérica os pescadores comenzan a organizarse e moitos colectivos forman os primeiros gremios de profesionais, non? E tamén pasa no mar compra de material, reparacións, axudas a familiares e moitas outras tarefas que realizan estas organizacións. Foron as campañas de costeiras do arrastre no Cantábrico, do cerco no Cantábrico, cando xorden os gremios de mareantes e pescadores, non? Como se chamaban na Idade Media. Unha diferencia cos outros gremios foi que integraban tanto os traballadores como os empresarios. Isto é unha característica que define as confradías dende o principio, posto que todos eran iguais fronte ao desafío de apañar o alimento no mar. Xa a principios do século pasado, ca modernización, ca época de industrialización, renacen os pósitos de pescadores que representan unha figura asociativa que comeza a replicarse en todos os portos do país, actualizando a estrutura que temos hoxe en día. Moitas veces aparecen con vínculos coa Igrexa, posto que a veces o lugar de reunión inicial foron as propias parroquias e tamén existía unha devoción polos santos e pola Virxe que en moitas ocasións eran o patrón ou patrona da cofradía ou mesmo da vila. Moitas destas organizacións constituíron un lugar de reunión dos profesionais fronte aos cambiantes normas de xestión dos recursos e para a defensa das condicións laborais tamén en tempos de cambios políticos, como por exemplo da República, a dictadura, etc. E moitas veces como organizacións de resistencia contra eses cambios impostos. Coa chegada da democracia, regúlanse de novo a figura xurídica das confradías e dáselle un recoñecemento como corporacións de dereito público sen ánimo de lucro, que agrupa os armadores e traballadores do sector pesqueiro artesanal para representar os seus intereses económicos e sociais ante a administración e xestionar a venta de capturas e ofrecer servicios ao sector, actuando tamén como órgano de consulta e integrándose na economía social. Isto último é moi importante porque o papel social das confrarías, supoño que falaremos hoxe disto, é un feito moi diferenciador. Nos últimos tempos as confradías integradas nas federacións son un importante papel na defensa dun xeito de entender a pesca costeira tradicional fronte ás regulacións comunitarias que non sempre entenden o valor desta actividade en rexións tan estreitamente dependentes da pesca e do marisqueo como é Galicia. De feito, agora estábamos falando precisamente da regulación das cuotas de pesca e como afecta moitas veces a rexións como a nosa, unha rexión que aparentemente é técnica, que logo ten unhas repercusións sociais e económicas de moito impacto en rexións como a nosa, non? Un momento que vos vou poñer algo aí. Vale. Pero o mundo está cambiando e o ser humano hoxe en día ten unha gran capacidade de impactar sobre o medio. A evolución da técnica fai que moitas veces pódanse capturar toneladas de peixe con artes e sistemas que non son sostibles. Mentres pasa todo isto, amenazas como o cambio radical do ecosistema con sucesos como o cambio climático representan un reto para o sector pesqueiro, que busca manter a súa actividade mediante unha pesca sostible que garanta o seu futuro. A Unión Europea non ve as cofradías como organizacións representativas do sector,
pois non existen na maioría dos países europeos, agás en sitios como España. No seu lugar creáronse as organizacións de produtores pesqueiros feitas para mellorar a comercialización dos produtos do mar e que deben cumprir cos obxectivos da política pesquera comunitaria. E para isto reciben fondos mediante os que fan proxectos para desenvolver a súa actividade. Non? Por outro lado está o Fondo FEMPA, o Fondo Marítimo da Pesca e da Acuicultura, que foi creado para financiar actividades de comunidades costeiras dentro da estrategia do que chamamos hoxe en día crecemento azul, tamén poderemos falar logo. Son receptores destes fondos as propias administracións e a nivel local chegan en forma de proxectos que se poden desenvolver a través dos grupos de acción local, do que chamamos os GAL, por con queira facer cousas a prol dun desenvolvemento sostible na costa, é unha actividade de futuro, ten ferramentas de abondo a través dos GAL. Cada vez que se fai unha reunión a nivel comunitario, ou mesmo no ámbito das Nacións Unidas, sai o tema de apoiar a pesca costeira tradicional e artesanal, o que chaman a small scale fishery, pescas a pequena escala, din que é necesario protexela para protexer a soberanía alimentaria e o desenvolvemento sostible dos océanos. Mais en moitas ocasións isto só é como se fora un eslogan de intencións. E logo isto non se plasma en efectos concretos que nos den posibilidades para protexer este tipo de actividade e desenvolver proxectos. Moitas veces deixan a actividade artesanal desamparada, con perigo de desaparición, fronte a outros intereses que hoxe en día están medrando en Europa, vindo unha oportunidade no crecemento azul, no chamado crecemento azul, que realmente é unha economía azul, moitas veces basada na explotación destes recursos, na que ás veces non teñen un límite claro se é sostible ou non é sostible. Para outras actividades, como podría ser turismo, transporte marítimo, minería, enerxía, etc., fronte aos usuarios tradicionais do mar, neste caso, os pescadores artesanal, que ven amenazada a súa actividade fronte a estas outras actividades. Serán capaces as confradías de seguir aguantando esta nova afronta ou a xente do mar abandonará a súa actividade? No máis profundo da esencia de Galicia está o noso vínculo co mar, mais a pérdida de hábitos, os intereses económicos, o descenso de consumo de peixe, a falta de relevo xeneracional, están poñendo en perigo a pesca e o marisqueo. No embargantes hai que ter esperanza, pois aínda queda xente no mar comprometida, estánse a levar a cabo iniciativas por parte das confradías e das federacións xunto con organismos científicos moi interesantes. Estes poden servir de exemplo sobre o cal é o camiño para o futuro da costa galega e ter un futuro sostible e un mar sano. Para coñecer todas estas iniciativas, temos hoxe aquí varios protagonistas que vamos a intentar entender con eles cal é a situación actual. En primeiro lugar, quería saludar o patrón maior da Cofradía de Rianxo, porque estamos aquí. Quería preguntarte, para empezar polo básico, de neno que pensabas que era unha cofradía? Eso para empezar, porque seguro que tiñas unha idea de cando eras neno e tal, unha cofradía, que era aquelo? E despois de levar bastantes anos como patrón maior, contanos cal é o traballo do día a día nunha confradía. O sea, primeiro, cal era a tua idea antes de entrar, e logo unha vez que estás dentro, que é o que facedes día a día? De pequeno non conocía ni a pesadilla. Está ben. Eu empecé a conocer cando empecé a andar ao mar con 18 anos, 17 e medio, máis ou menos, salindo do colegio e xa fun para o mar. Porque eu xa andaba ao mar con meus pais. Iba a batea, iba con meu pai á rapeta, e empecé a conocer o que é a cofradía, que é o que facía a cofradía, a base de que cando íbamos a cobrar, que mandaba meu pai, vai cobrar, e íbamos cobrar, e sabíamos o que era, pero bueno, antigamente a cofradía había un intermediario por medio, non era a cofradía, si a cofradía o que facía era os trámites de documentación, axudaban ao que aos mariñeiros, e máis facía a gestión dos bancos marisqueiros que había, facía a gestión, propoñía que a gestión en sí, que era a responsable final, é a consellería.
O que fai a cofradía, sí, a cofradía o que fai é propoñer nas gestións tanto de bancos marisqueiros que ten autorización como fai propostas en pesquerías. Exemplo, a que vamos ter agora de Vieira, un exemplo claro, que se fixaron mostreos e non hai produto, é a cofradía de Rianxo que vai propoñer que este ano non se abra para conservar o recurso de cara a anos gigantes que veñan, anos verideiros. Porque está claro que se facemos unha campaña ahora mismo que vamos a facer sobre explotar o recurso e despois de cara a outros anos vamos a quedar sin vieira. O lógico sería non capturala. Despois en si a cofradía tamén que fai o que é a tramitación de moita documentación. O que intentamos, sobre todo na de Rianxo, é que, como dixo eu teño que tratalos como se foran traballadores meus. É dicir, non podedes perder de traballar. Intentamos que o mariñeiro, por un trámite, non quede en terra. Intentamos facerlo nós. Depois, cando hai problemas así de gestión ou unha pesquería ou calquer cousa, o que fai o patrón maior é dar a cara, que ao final non deixa de ser un mariñeiro máis, como o resto, que está aí elegido para representar a eles e dar a cara por eles. Non é que nadie se crea porque por ser patrón maior que un ten un poder, home, xa viu ben José María, José Antonio, que é así. Ao final, moitos maiores pensan que por ser patrón maiores que podemos decidir na consellería, están equivocados. Nós podemos propoñer e luchar, pero non temos ese poder como pensan eles de tal. Pois, no resto, é o día a día, como digo, facemos de psicólogos. Temos que escoitar moito aos mariñeiros, eso sí, a min gustame falar con eles, tratar con eles, saber cales son os problemas do día a día e intentar solucionalos. Sí, efectivamente, penso que é bastante descoñecida esa figura da cofradía como unha gran asesoría que funciona, ou unha gran gestoría, asesoría e gestoría, as dúas cousas, que fai para un grupo de autónomos, porque ao final é o que estamos falando, un grupo de autónomos que ten unha serie de problemas hoxe en día cada vez máis grandes, burocráticos e administrativos, que ao final a confraría está facendo toda esa labor que para moitos autónomos de terra o fan directamente unha gestoría privada ou algo así, que todos os meses ou cada certo tempo tens que pagar. Neste caso, a confraría asume todo iso, pero ademais dese papel, tamén ten ese papel de representación frente á administración, porque o que tamén penso que a xente non acaba de entender é que temos diferentes artes e diferentes especies que teñen unha xestión moi diferenciada. Non é o mesmo un banco marisqueiro, que, por decirlo de alguma maneira, a confradía ten parte na súa gestión, porque é unha cuestión local, que gestionar, por exemplo, unha especie como pode ser o polvo, que a nivel autonómico, que falar da merluza, que estamos falando a nivel europeo. Entón, son especies diferentes, con xestións diferentes, que hai que mediar con administracións distintas. Entón, isto é bastante complexo, non? Creo que moitas veces a sociedade non entende moi ben que teña que estar, pois, eso, pelexándose en distintos campos, non? Sí, en ese aspecto xa se crearon as federacións por eses motivos, para intentar luchar a nivel autonómico cas federacións provinciales e a nivel máis nacional, a Federación Nacional e a Gallega incluso, xa tamén fixaronse esas entidades para iso. Está claro que os tempos van avanzando e temos que ir canda eles. Ahora mismo casi hai que luchar máis en Bruselas e en Madrid que casi do que estamos luchando que a nivel autonómico. Eu penso que aí temos que empezar a dar un paso adiante as cofradías e intentar reordenar un pouco o sector, as preferencias que vamos a querer ter, como vamos a querer sobrevivir. Sí, sí. Perdona, o que dicías antes sobre o tema de que Europa di que a pesca artesanal, que é importante, que non sei que, e ben o dixastes ti, todo é un eslogan. Porque a día de hoxe, si enchese a boca a todos os políticos dicir que a pesca de baixura que é máis sostible, que é máis tal, pero realmente non se fai nada por ela. Non, é de feito un exemplo de incomprensión brutal e de loita por parte da confradía ou das confradías, o exemplo do xeito,
que tivechedes aquí unha longa batalla para o recoñecemento do xeito como un arte de pesca tradicional, sostible, moi adaptada a unha pesquería moi concreta que Europa quería directamente eliminar. E ainda estamos en ello. Por eso, unha larga loita de incomprensión, non? Bueno, pois son as paradoxas que se dan e que non é a única, porque poderíamos falar disso, pero se estendemos isto a toda España, hai moitas loitas deste estilo de pequenas confradías que teñen o seu problema e ao final teñen que acabar indo plantándose no Parlamento Europeo dicindo, pero veñan e vexan ustedes o que, pero veñan vostedes ali, vexan e comproben, porque de un despacho non se pode regular. E que para mí o máis penoso que foi cando foi do xeito foi que era desconhecida a arte. Claro. Nós sempre dicíamos que perdón por a expresión, que cojones pintan os políticos gallegos aos españoles en Europa, porque ao final non saben non saben explicarlle a xente as artes que temos aquí, como se traballan e como son. É que chegamos alá e realmente non sabían nin como era a arte, quedaron asombrados. E a día de hoxe ainda estamos con ese problema aí encima da mesa. Eu ando intentando a ver se poden cambiar o tema de arte de deriva para que non entren case outras pesquerías francesas e todas esas que son continentales e a ver se somos capaces a... Non se pode poñer no mesmo saco un xeito que unha volanta de 40 km que está arrasando no Cantábrico con todas as poblacións de golfiños, por exemplo. É que non estamos falando do mesmo, co cual hai que darlle a cada un o seu tratamento. Bueno, isto é o que pasa moitas veces por legislar de arriba abaixo. Non, entón, eso temos moitas veces esta queixa. Bueno, recollendo o testemunho do compañeiro José Antonio, quería preguntarche un pouquiño a importancia que ten, baixo o teu punto de vista, e coñecendo como é Aguiño en concreto, que sabemos que é así, cal a importancia que ten na vida de Aguiño, neste caso de Carreira tamén, a existencia dunha cofradía e dunha lonxe. Poñémonos no caso de que non existira esa confradía e non existira lonxe, existiría Aguiño como tal. E despois, xa aproveito para que me contes cal foi o teu a primeira sensación que tiveches cando te elixiron patrón maior por primeira vez. Son dúas preguntas moi... Sí, que te dan para falar durante un día inteiro, se queres. No, a ver, no. Que me van encima, diría. Non era nin máis tempo nin menos. É difícil sabelo, porque antes das lonxas había xente nese pobo. Entonces, a ver, non podemos decir de que non houbera mar, porque o mar estaba aí. A xente estaba traballando aí. Non é dicir, pois, lonxas e cofradía e tal. Eu venme na ver, porque eu, a ver, desde sempre a miña familia estuvo ligada ás cofradías. Eu, no caso no que di Miguel, eu, por exemplo, xa andaba con meu pai e con meu avó, porque daquela íamos á cofradía, porque calquera outra cousa, aínda a cofradía mantiña un médico, cando eu estaba, que era algo que bueno, é digno non para min, porque é dicir, unha cofradía, unha entidade que fai como de concello, como de seguridade social, como de escola. Entonces dicía, pero que é isto? Claro, estaba de pequeno e dicías, pois meu pai léame da mão, e lévame de repente, pois vexo que están salindo dun curso de tal, vexo que por outro lado andan os médicos, están entrando e salindo a xente, digo yo, que pasa aquí? Entonces conocías prácticamente, na miña parte, conocías máis unha cofradía que un concello. O concello ao final estaba aí ao revés un pouco do que di Miguel, porque foron circunstancias distintas, non? Que me levaron. O tío de miña nai, neste caso, foi no percursor, pero un deles dos que empezou a unir o grupo do que ti falabas antes, que é algo moi bonito, que a xente se agrupara, os mariñeiros se agruparan para así poder buscar unha maneira de que chegara un pouco máis longe, non? De que nos entenderan e de que viran como traballábamos e ao mesmo tempo pois poder conseguir máis cousas, non? Unidos é o de sempre, para todos os traballos unidos sempre se consiguen máis as cousas e se escoita máis. Pero, bueno, si un dá a volta, como temos no noso caso o máis Miguel, e podemos ver o que eran as actas en sí da cofradía desde os inicios, no noso caso, de 1924, que foi cando un pouco foi a primeira acta da nosa cofradía, e ves cousas que se facían, empezas a ler as actas, empezas a mirar, e así como eu era pequeno daquela, e miraba de que vía un pouco todos os organismos en un,
e ao mesmo tempo pois tamén ves de que todo eso nos levou ao que estamos agora, que non é que nos foran quitando, é que cada dependencia empezou a coller individualmente a súa responsabilidade, non como tiña que ser. Pero claro, o inicio en sí de que unha cofradía pase, como falábamos antes, pase por unha, antes da dictadura, por unha república, por unha dictadura, por unha posguerra, entonces sigue aí. Quero dicir, é algo digno de ver, e ao mesmo tempo empezas a ver como lendo as actas e mirando, non? E lendo, é curioso, non? De que ves como lle axudaba un veciño a calear porque había que calear o que era a casa, que tiña que estar de blanco, de que lle daba unha axuda porque lle morrera a muller ou morrera a familia incluso para pagar para a caixa, cousas que ves aí reflejadas que a verdade é que che sorprenden. Sí, de feito, todos coñecemos exemplos de compañeiros ou de outras confrarías de que tiñan escolas dentro das confradías, ou sea, se facían escolas sociais, algunhas, outras o médico, en outras se levaba ao cementerio, a gestión do cementerio, e ainda se sigue levando algunhas, en Portonovo, por exemplo, en moitas, penso que ademais é unha cousa que non se publicita, hai como un fondo social para familias do pobo que teñen dificultades, e ainda que non exista como tal sempre, cando alguén ten dificultades pode acudir á confraría e se lle axuda. Eu me lembro de coñecer isto de nada, entón este que estaba traballando na Meixa agora tivo un problema cardíaco, foi o médico, o cardiólogo, xa non pode traballar, o vamos a poñer na lonxa a traballar ali axudando nas subastas e non sei que, pero como que, a ver, non pode quedar sen traballo e tal, ese era o razonamento, sempre hai que buscarlle a todas as familias un acomodo, pero que vai facer? Bueno, pois que faga o que sexa, pero sacamos algo de diñeiro dos compañeros para que teña un soldo para levar para casa. Eso que para vos é bastante normal ou habitual, incluso levar o equipo do fútbol do Concello, o equipo de natación das rapazas de non sei que tamén hai, e por suposto... Ou as festas tamén. Por suposto as festas en todas, todas esas cousas non é unha visión dunha empresa, senón dunha entidade con economía social, que é o que estábamos falando ao principio, que é moito máis que unha empresa. E quizáis tamén eso non se coñece tanto, por desgracia hai veces que se traslada intencionadamente, que eso a min é unha cousa que me desagradou sempre, unha imaxe de organizacións antiguas con unha estrutura de poder pois moito máis caciquil, podíamos de chamarle, e realmente hoxe en día penso que non fai xusticia a realidade do que é unha confraría. Eso hai colectivos que entendo que trasladan esa imaxe de a cofradía, están, ali son 4 que gobernan todo. Eso hoxe en día non é a realidade. Non é a realidade. O que son é que é unha cousa que vos quero preguntar os dous agora, o que pasa moitas veces é que te metes aí como patrón maior ou como membro da directiva e ves que te caen unha cantidade de cousas en riba que para nada son agradecidas e que incluso polos compañeiros te deixan ti só diante dos leóns e logo o único que fan é criticar, que eso quería saber como o levades. A ver, non é levalo. Cando, no meu caso, pois, cando entrei, pois, eu xa levaba anos que me estaban insistindo en estar porque, bueno, realmente non é un gusto, é o gusto, a ver, representar unha cofradía aos teus compañeiros e poder facer cousas por o que é a entidade, que ao mesmo tempo falas por o povo. Pero, por outro lado, non é de gusto ter que lidiar ás veces cos problemas que sabemos un pouco todos que temos. Entonces, daquela, pois, bueno, insistironme de que sí, eu sabía que estaba seguro de que podía mellorar cousas, non eu, senón o grupo que me rodeaba, o que estaba, que neste caso é a Xunta Xeral ou o Cabildo tamén. Entonces, claro, a ver, sempre que é como en todo, non? Cando entras en algo, se tes uns apoios, as cousas van ben. Ainda que sepa que che van a querer a maioría das pedras a ti, sabes que tes uns apoios que che rodean, que van a estar aí, e teñen que estar aí nos momentos que tanto os nosos mariñeiros, ou sea, os nosos socios,
como fora de aí, ou sea, nas entidades, que sepas que teñen alguén que diga, non, ten razón, ou non, nos vamos con él, ou é así. Si no outro caso, pois ao final vas ti solo, quedas ti solo e sales ti solo, ao final non vas a ningún lado. Por iso que moitas veces o de patrón maior é dar a cara, como di Miguel, eso é o peor. O peor no caso de que tens que estar ti frente ao problema. Outra cousa que ao final che axude é ter o respaldo da xente que tens detrás da tua corporación. Pero con todo eso a ver, eu estou orgulloso da miña cofradía de facer este cargo, de estar aí, de conseguir cousas, ás veces non, pero ao mesmo tempo queima un pouquiño. A veces é ingrato. Queima un pouquiño, queima un pouquiño. É a par das amistades que perdes no camiño. Porque perdes moitas, xa non por presentarte xa algunhas amistades xa che deixan de falar. Claro. Así que imagínate como pode ser o cargo. Pero bueno, intentas, cando te presentas, intentas facer un cambio do que había para intentar mellorar. Non quer dicir que os que estaban antigamente que o fixeran mal, ao contrario, que andaban todo hasta ahora a cofradía que estuveron facendo ben. Pero intentas querer cambiar un pouco a gestión, pensas que pode ser diferente, e das o paso ese así ao frente para intentar... As consecuencias xa sabías cales eran. Sí. Unha vez te presentas, sabes que vas a ter problemas, e sabes que amistades van quedando no camiño, que pensabas que eran amistades, e ao final vas collendo outras diferentes que quedan aí. Sí, a ver, eu que vexo que inda que moitas veces cando entra alguén de patrón e hai outra que é o grupo que está en oposición, ao final están en oposición, pero é simplemente pois por unha cuestión de que che gusta máis un ou outro, porque os dous van a loitar polo mesmo, porque non, ainda que hai política polo medio, como en todo na vida, aquí o que estamos falando é que realmente o que imprima son os intereses de todos os pescadores dese pobo, co cual os fins son o mesmo. Como se chega a un ou outro? Bueno, cada un terá a súa visión, pero que inda dentro do mesma cofradía, veces que ves que a oposición non é oposición, son outros compañeiros que ao final se está de acordo na maior parte das cousas con eles, porque os problemas normalmente venden de fora, a maior parte. Pero está ben que hai oposición, sí, solamente hai outro, porque ao final aprendes moitas cousas e cousas que te das de conta que estás equivocado. Sí, evidentemente. A oposición ten que ver, eu son dos que penso de que sempre ten que ver alguén que che estea dando a lata aí, porque ás veces a lata é boa porque hai cousas que non te das de conta ou que podes mellorar, no noso caso igual, e para iso hai un equipo no que aínda que che dea críticas, sempre o dicen, críticas sí, pero constructivas, non críticas de que isto non vale para nada, isto tampouco, que cuido, bueno, é que é o que vale. Entonces, se vas con unha crítica constructiva, ao final, é o que queres, ou no meu caso, penso que Miguel tamén, porque nós non somos, digamos un pouco cas administracións, pero non somos que sempre temos a razón. Escoitamos a uns, escoitamos a outros, a unha parte, a outra parte, e sacamos as nosas conclusións. Pero de aí levamos a nosa xunta xeral para que realmente as conclusións salen de aí, de nós. O que diste é que o que goberna a cofradía realmente a xunta xeral non é o patrón maior. Claro. Eso é o que realmente... Esa é a realidade. Outra cousa é o que parece de fora. É que os de fora parece que as decisións que estaba o patrón maior. Sí, pero esa non é a realidade. Non é a realidade, porque realmente eu non podo tomar unha decisión, imagínate, na lonja, e dicir, bueno, pois aquela máquina hoxe non se pon a traballar. Eu non son can de... Eso ten que ir a unha xunta xeral, ten que propoñer, ten que haber uns motivos, non é a dicir, non, pois sacámola fora. Está todo justificado. Vos sodes os guapos que mandan para a foto. Non, máis ben somos os parvos que nos mandan a que levemos as hostias. Hai veces que ten que tomar... O dicía para decirlo de un xeito un pouco máis... Pero sí, a levar as hostias tamén. Non somos o saco de vos. Nos practican. Pero hai veces que temos que tomar, mira, sábelo, decisións, sino de última hora, sino rápidas, sino que sea, que moitas veces se pasa lo mal, porque realmente sí que tens que dar unha explicación, pero tamén, como eu te dito ás veces aos meus, é que eu non podo dar unha explicación nun momento que pasou un problema que tuve que intentar resolver. A explicación é de que alguén o ten que resolver. Sí, evidentemente alguén ten que tomar a decisión. Porque hai cousas que non che dan margen de maniobra. Sí. Bueno, pois vamos a continuar, vamos a darlle palabra a Rosa que leva aquí cada liña todo este tempo, quero xa que empezar a falar. A Rosa ven dende hai moitos anos, todos temos xa moitos anos traballando neste sector,
Rosa agora está como xerente do grupo de acción local de aquí de Arousa, pero xa dentro dos anos 90 empezou a traballar cas confrarías cando se empezaron a facer os primeiros plans de desenvolvemento, sobre todo do marisqueo, do Plan Galicia, Plan 10, etc. Estivo como asesora de Sadelga, etc. Que aí foi cando a coñecín eu, que eu xa estaba tamén metido no allo, pero despois aparece esta figura dos grupos de acción. Os grupos de acción, basicamente, o que van a facer é intentar posibilitar que os fondos europeos cheguen para plasmarse en proxectos, non? Bueno, dúas cousas, para empezar así a falar. Primeiro, ver a túa visión da transformación do que pasou dende aquela dos anos 90 ata hoxe en día, coñecer un pouquiño en menos de media hora, o sea, se pode resumirlo, resumir pois o que foi pois esta transformación que todos vivimos e creo que é moi interesante e tampouco se coñece moito, que creo que é unha transformación moi interesante, porque se transformou un sector, sobre todo o marisqueo, en concreto ti traballases moito cas mulleres e todo isto, e creo que foi unha gran transformación que hai que poñela máis en valor porque a sociedade necesita coñecer historias positivas do que se fixo en Galicia. E, por outro lado, que nos fales logo de algúns exemplos de proxectos que para ti sexan, bueno, pois aquelo que se fixo tal foi moi aproveitable, aquelo se acertou, aquelo tal, bueno, algúns exemplos para que a xente entenda cales son este tipo de proxectos que se fan a través dun GAL. Ben, bueno, antes de nada, Javier, me vas a permitir dar as gracias á organización desta mostra de mares do fin do mundo, que eu sigo, que eu penso que é fundamental porque é un escaparate non só para o mar, sino para os profesionais do mar, non? Entonces, os quero felicitar e quero animaros a que sigades porque estades facendo unha labor impresionante. Entonces, tanto a toda a organización, os equipos, e logo gracias por convidarme aquí para que eu poda aportar mi granito de arena, non? Con o que falaba Javier, pois efectivamente eu xa son do século pasado, non? Todos. Somos vellos, eu son vella xa, non? Entón, sí que tiven a sorte de poder participar en eses anos convulsos dos anos 90, donde penso que as cofradías sufriron unha gran transformación que, como decían, antes era un ente que abarcaba todo, non? Social, non sei que, pero aquí se pasou a facer unha profesionalización. Esa profesionalización comezou co marisqueo a pé, como ben dice Javier, coas mulleres. Eu coñecía mulleres que foron impresionantes, os verdadeiros motores para emprender esa loita para o seu recoñecimento. Elas non eran profesionais do mar, levaban anos e anos traballando no mar, pero nin estaban de alta na Seguridade Social, non tiñan un epígrafe, era como unha economía sumersida. Entonces elas loitaron moitísimo por ese recoñecemento, non? Se xeneraron se deron de alta, se constituíron como agrupacións de mariscadoras que todavía hoxe están aquí e que son mediante as cuales se organiza o traballo no marisqueo a pé. E bueno, foi a veces quizá das cofrarías o veían como, porque todos os cambios a veces se consideran como algo que está enfrentando, non era ningún tipo de enfrentamento. Tivemos moitos patróns maiores que apostaron, pero tamén tivemos algúns patróns maiores que o veían como algo que podía perxudicar. Hoxe en día as mariscadoras están perfectamente profesionalizadas, están agrupadas moitas veces en federacións, agruparon, seguiron as redeiras, non? Tamén é o seu paso. O das mariscadoras levou moito tempo, o das redeiras foi un ano que se constituíron 14 asociacións e se constituiu unha federación. Por qué? Porque xa tiñamos un camino andado, non? Sí, pero tamén non solamente vou a falar do marisqueo a pé, se fixeron cousas para reorganizar o que era a profesión realmente, non? Eu estive participando no etiquetado, un real decreto en donde se quería garantir a trazabilidade dos produtos, non? Galicia ten uns produtos magníficos, pero temos unha competencia de que se vende e que se sigue facendo como produtos de Galicia, produtos que son de fora. Entón, ese Real Decreto exixía ese etiquetado que partía do barco de Alonsa ata pasar por as peixeiras e o consumidor final. Entón,
cambios que tampouco se entenderon no seu momento, pero que, bueno, eu facía esa formación para indicar que eso era o camino. O sea, temos que recoñecer que os produtos nosos son nosos e que ninguén diga que por produtos que non son nosos se podan vender como nos, non? Falaba desde dos fondos do FEMPA, non? Aí empezamos con fondos IFOP, non? Porque se coñecía o FEP, o FEMPA, foron os fondos que xa cos GAL empezamos a traballar, pero es que daquela non había os GAL, estaban os Adelga, que el comentaba, que éramos un equipo multidisciplinar, eu estaba en Ribeira, e levaba desde Muros hasta Rianxo, non? Entonces, aí non éramos simplemente tramitadores de proxectos ni tramitadores de axudas, aí éramos asesores, o sea, estábamos de man a man coas cofrarías, pillamos tempos convulsos, como foi o Prestige, non? Que sabedes que foi unha catástrofe natural tremendo para toda a costa galega, e aí estábamos nos intentando asesorar, asilizar, informar, se empezaban a crear colectivos como cooperativas, determinados colectivos que, sin competir coas cofrarías, colaboraban tamén con elas. Entonces, eu penso que a organización é fundamental se queremos profesionalizarlos. Entonces, o que decía José Antonio, antes as cofrarías abarcaban todo. Eran a parte social, levaban o enterro, levaban tal, pero esa parte social, cada un tuvo que irse, como él decía, cada cousa a quen lle correspondía, a quen tiña que ter competencias, e a cofradía tivo que apostar por profesionalizarse. Se fixo un decreto para, precisamente, favorecer que as cofradías puderan participar en esa comercialización dos produtos mediante as lonxas, non? Entonces, as cofradías agora, eu penso que son entidades modernas, que todavía a xente non se entera do modernas que son. Todavía non se entera do modernas que son. Ti me falabas de proxectos que eu poda decir. Es que eu podo decir moitísimos. Cando empezamos con o grupo de dos GAL, no 2009, xa tamén fai tempo, a maioría das cofradías solicitaron a digitalización, a informatización. Hoi é rara unha cofradía que non este informatizada, que non teña maquinaria de pesaxe, de clasificación, o sea, a tecnoloxía entrou en elas, e moitas veces entrou e moita xente non o sabe. O sea, porque moitas veces non é o que fagamos, se non o decimos é que parece que non o fixemos, non? Entonces, eu penso que as cofradías teñen que estar orgullosas do seu papel, decirle con a cabeza levantada a Europa, aquí estamos, levamos séculos, temos experiencia, sabemos levar a nosa pesca máis sostenible que esa pesca tradicional e que, bueno, estamos na era moderna, non? Proxectos que, aparte desa modernización, loitar con unha lacra tan grande como é o furtivismo. A maioría das cofrarías teñen que loitar por aquelas persoas que pensan que o mar é de todos. Esa frase que non, que estaba tan extendida. O mar non é de todos. O mar é de todos para dar un paseo e para darnos un baño. O mar é de quen o traballa, non? Entón, existen organizacións, existen permisos de explotación, entón, a xente ten que entender que é como no agro, ti tes un campo que cultivas e ninguén se lle ocurre pasar por o teu campo a coller as patacas ou a coller, bueno, pois isto é o mismo, ninguén pode ir, aproveitándose de pescas deportivas e pescar máis do que lle corresponde pola normativa e quitarlle o traballo que deles, que é o traballo tanto dos mariscadores como dos profesionais do mar, non? Entonces, nós tamén aí colaboramos con proxectos, os drons, todas estas tecnoloxías para vixianza nocturna, non? Destos con infrarroxos para poder facer viaxes nocturnas. Entón, todo eso foi equipamento que tamén se facilitou, lanchas de vixianza, manter a cadena de frío para a seguridade, sabedes que os produtos necesitan unha cadea de frío para mantener esa vida útil, non? Porque o peixe parece que non, pero é moi delicado. Entonces, a manipulación incorrecta fai que un peixe poda deteriorarse con moitísima máis facilidade do que debería de corresponderlle. Entonces, todo eso de camións, isotermos, materiais que eles teñen e que garantizan a trazabilidade do produto, a cumplir a cadea de frío e que o produto que eles teñen, que o produto galego ninguén pode poñer en duda a calidade que ten, non? Pero que, temos nós que garantir que ese proceso sexa o adecuado para que o teña, non? E non me quería deixar tamén proxectos que tamén estamos levando a cabo con respecto aos edificios da cofradía. De feito, na cofradía de Aguiño se fixo unha modernización. Son edificios moitas veces centenarios, non? Que teñen toda unha historia, que teñen todos unhas arquivos, non? E que tenen que ser, desde o punto de vista medioambiental, que
que teñan un aforo enerxético, que estén ben e que fagamos salas multidisciplinares con dous obxectivos. Por un lado, o obxectivo de musealización, temos que recordar de onde vimos, pero tamén con obxectivos de formación, temos que estar ao día, non? Todos temos que estar reciclándonos. Eu sempre digo, deixaré de aprender cando morra, non? Todos os días aprendo de calquera persoa con la que estou. Entonces, as cofradías aquí tamén son moitas veces as responsables e as que están facendo eses cursos de formación. Pero sí, por suposto, todo o que acabas de dicir, que me gustaría comentar moitas cousas, pero me quedo con algunhas moi concretas. O tema de que non nos creemos moitas veces o que somos, hai verdadeiras cofradías que son museos, non? E que son dignos de entrar a facer unha recuperación patrimonial, etnolóxica, bueno, etcétera, porque hai algunhas que teñen unha serie de valores dentro delas que nin sequera moita xente do povo os coñece, non? Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, que tampouco nos creemos moito este valor que temos desa transformación social que falamos, desa digitalización, desa posta en valor, por exemplo, das lonxas. Hoxe en día síguese vendendo peixe neste país que se descarga nas playas, en algunhas zonas, como por exemplo en Canarias, non? Se descarga nas playas. E aquí temos uns edificios con unha tecnoloxía moi avanzada, un nivel de trazabilidade dos produtos de último nivel, porque estamos apostando por a trazabilidade, a certificación dos produtos con etiquetas, etcétera, cosa que moitas veces a xente dende fora sigue pensando que ali na lonxa está todo ciscado polo chan, a xente fumando en riba do peixe e os perros saltando por riba das caixas. Iso xa non é así. Entón, tamén hai que intentar lanzarlle a sociedade un mensaxe de que as cousas non... Hai que desmontar estes vellos arquetipos, non, que temos. Creo que con isto te fago unha outra pregunta. Eu teño visto con curiosidade e con moito agrado visitas de xente que ven de fora, precisamente os GAL, que vos visitan a vos para coñecer como se fan as cousas aquí en Galicia, e non son nin sequera xente de España, que moitas veces veñen japoneses que queren aprender como se organiza aquí a xente, japoneses, que son os primeiros consumidores de produtos do mar, por exemplo, e se sorprenden que haxa un biólogo nunha confradía, se sorprenden de cousas que a nós nos parecen normales, pero que o resto do mundo o ve como algo, como se fora pois todo unha... Bueno, que estamos na parte máis alta de sofisticación de gestionar un recurso mariño. E nós seguimos pensando que isto é normal e non o creemos. Rosa, en canto aos temas de actualidade que dixeches, bueno, algunha cousa aí falando de relevo xeneracional, tamén hai cousas como a posta en valor dos produtos do mar, non? Que sabemos que sempre é unha das cousas primeiras que vos reclaman os GAL como motores para mobilizar ese tema. Tamén hai agora, nestes últimos meses, tamén asistimos a un encontro bastante forte, bastante unión entre a ciencia e a pesca, non? Que hai aí unha plataforma para intentar aunar esforzos entre ciencia e pesca. Estes temas, relevo, ciencia, pesca, promoción de produtos, que outras cousas hai do que agora mesmo sexa os intereses máis necesarios para facer proxectos, desenvolver iniciativas dentro do sector pesqueiro, da Arousa e en xeral dos GAL, que ti vexas que son os temas que realmente preocupan. A ver, nosotros dentro dos GAL temos un apartado que serían os proxectos de colaboración. Son proxectos que somos nós os promotores os que facemos o proxecto, non? E que se fan entre os GAL que queren participar en Galicia. Como ti ben decías, agora estamos como proxecto este de relevo xeracional, que eu penso que ten dúas vertientes. Por un lado, temos que concienciar os rapaces, sobre todo de 16 anos, non? Que cando a xente ten que decidir sigo por aquí, sigo para allá, empezo a traballar, sigo estudiando, non? Entonces, estamos traballando nos institutos, se o fixemos en outras edicións, para mentalizarlos e, sobre todo, para darlle a conocer o mar. O que falan moitos de que aí non se sabe o que, pois
pois sí, que teñen que saber que, oye, el pescador non é como o presidente da Federación de Cofradías de España, Basilio, que sempre di, oye, que os pescadores xa non somos os que levamos o parche a pata de palo, que se formos un pirata. Non, hoxe día a pesca está modernizada, a tecnología permite non ir con esa penosidade do mar, as embarcacións teñen outra habitabilidade, temos sistemas de pesca máis asintados, non, por medio da tecnoloxía, non? Por un lado eso, e por outro lado que te falaba da formación profesional dual. Pero para a valorización da pesca fixéramos varios proxectos de colaboración, non sei se suena o tema de Mar Galaica, kilómetro cero, onde fomentamos todo o que era os produtos do mar, pero produtos do mar nosos. Kilómetro cero é, mira, temos que tomarlo no orixen, non? E agora estamos con un proxecto que acabamos de lanzar tamén neste trimestre que é pesca saúde, non? Entonces, a ver, que os produtos de pesca non solamente son ricos, es que aparte son sanos, entendes? Entonces, ahora que, bueno, estamos constantemente que todo o mundo le gusta aquí cuidarse, que vamos a vivir, creo que estos 150, con as últimas expectativas que están dando, oye, o mellor é tomar o peixe, o sea, o peixe é un produto saudable e que está aí. Con respecto ao tema de pesca e de ciencia, nos fixemos tamén un proxecto de colaboración que se chamaba Pesca con Ciencia, que queremos utilizar ese nome de, a pesca unida a ciencia e logo que pesques con conciencia. O sea, queremos utilizar ese doble sentido en esa frase. Entonces aí nos unimos con a Universidade de Vigo, sobre todo, en donde, porque moitas veces a xente da universidade está como moi distante da realidade, pasa a veces a algunhas administracións. Entonces, que baixaran aí, que se reunieran con a xente, que se reunieran cos pescadores e que entre eles pudieran decir os seus avances científicos con respecto a determinadas historias, pero que os pescadores tamén dixeran, mira, pero es que nos pasa isto outro de primeira man. Eu penso que a xente, ainda que agora todo trae cosas boas, e hasta o COVID nos trouxo isto de as videoconferencias, non sei, eu a veces antes tiña unha xuntanza unha mañá, agora tengo 5 ou 4, non? Porque como non tens que desplazarte, pois se te nas xuntas. Pero quero decir que con isto está facilitándose, de alguna maneira, ese contacto. Entón, eu penso que ese contacto presencial, persoal, que a universidade este directamente relacionada co sector é fundamental para que moitas veces incluso esas derivas comunitarias que nos venen de normativas, eu tamén decía outro día no foro que estábamos, que inauguramos a cultura de relevo, pues hai que traerlos aquí, o sea, teñen que vir aquí, teñen que vir ao porto, teñen que estar vendo o que é a pesca, porque moitas veces están valorando solo temas puramente biolóxicos ou científicos e non están valorando temas sociais, non? Entonces, bueno, eu penso que eso é fundamental para que consigamos pues, todos traballar e remar, nunca mellor dito, no mismo sentido. Hai que roero, como dicimos. Hai que roero. Miguel, volvendo a, xa pasando ao momento actual, a realidade que estamos vivindo hoxe en día. O marisqueo sempre, sobre todo nos últimos anos, nas últimas crisis económicas que vivimos e todo isto, sempre foi un refugio para o traballo no mar. E sempre foi o sector que aguantou perfectamente o que todos os problemas que estábamos tendo, de laborais, etc. E moitas veces era un refugio para a xente que traballaba na pesca, acababa no marisqueo, etc. Hoxe en día isto xa non é así. Hoxe en día estamos vivindo na actualidade un momento crítico co marisqueo, precisamente por problemas dos recursos marisqueiros que temos que están sufrindo. Bueno, contanos un pouquinho cal é a situación actual, sen ser demasiado catastrofista nin pesimista, pero bueno, intentando traernos o que está pasando a día de decembro de 2025. É complicado, non sei. Xa, bueno, pero... A ver, a día de hoxe, a maioría das cofradías, el fondo da ría, o 80% da súa facturación é marisqueo. Estamos vendo que a caída é brutal desde a pandemia aquí, desde o 2020, máis ou menos, desde principios, que foi cando se empezou a desaparecer un pouco o marisco, a caída foi brutal, foi en caída libre. Como ben dicías ti, antes deso, na crisis da construcción, cando non había chollo e moitas empresas deron en quiebra, o mar recolleu a moitos albañiles, a moitísima xente do mercado. E o mar aguantou, é dicir, aí as cofradías, incluso
a gestión da que tanto falábamos ao principio supámonos a facer moi ben porque aí hubo que reducir cupos á xente porque incrementaba o número de personas á hora de mariscar e aí supámonos gestionar moi ben os recursos por ese motivo, porque se fóramos todos ao mesmo cupo que estábamos antiguamente sen esa xente, seríamos unha explotación inmediata, xa case, que supámonos gestionarlo moi ben nese sentido. A día de hoxe, a mí non me saca da cabeza que hai algo, sabemos que o cambio climático si está influindo o tema da produción, porque vemos que si hai desobres, si vemos que agarran as zonas de traballo de sempre, pero chega un punto que nos desaparece, non sabemos cal é o motivo. Eu sempre digo que na administración, cando nos digan que están facendo estudios, está moi ben facer os estudios, non digo que non, pero que así como se van facendo os estudios, hai que ir avanzando tamén os problemas, hai que ir ten que haber unha partida económica para ir atallando esos pequenos problemas que van salindo, porque o sector non pode aguantar 2, 3 anos sin ganar. Unha persona non pode estar 3 anos sin levar un sueldo para cá. Sueldo, que se fala de sueldo, pero non vexo así. Non é que teñamos que ter un sueldo, porque moitas veces a mí dime, cando estamos na cofradía, dime, joder, aquí non hai hipoteca. Digo, sí, home, ti, aquel. Pero que isto é unha empresa. Nós, ao final de ano, tens que ser rentable. Ti unha empresa en terra, temos que ver, é que temos que ver así, desa forma. Porque senón estamos moi mal equivocados hoxe en día. Eu teño unha empresa, eu ao final de ano tamén que ser rentable. E depois temos que saber gestionar o que é os cargos eses. O meu pai sempre me dicía que a mellor administrativa que había no planeta era a muller do mariñeiro. Porque sabía que un mes iba a ganar un falar, era unha tontería, vou dicir, 5.000 euros, pero depois que iba a estar 3 meses sin ganar nada. E tiña eses 5.000 euros gestionados todos os meses. Era moi complicado, esa meu pai sempre me dicía que a minha administrativa era a muller do mariñeiro. E agora estamos dicindo, non, que todos os meses teño que ganar. Non é así. Porque ao final, eso de ganar, repercute no recurso. Quer decir, porque non podemos estar a día de hoxe traballando os 12 meses todo seguido. O mar non é quitar. Aí non vai aguantar. Aí que saber cando traballalo, cando non. Saber as temas de desobres, cando as actas de desobres, cando son, deixando que desobre. Eu penso que temos que cambiar a mentalidade a hora de traballar nesse sentido, tal como está hoxe en día o recurso. Porque se seguimos como estábamos hasta ahora, está claro que isto non ten futuro. Temos que cambiar a forma de pensar a hora de extracción. Está claro que tamén hai outra cosa que me gustaría decir polo tema de aí a administración sí que ten que tomar cartas no asunto, porque chegado o momento vamos a estar sin mariñeiros. A día de hoxe o que está pasando é que os permis das embarcacións quedan en baixa provisional e aos 5 anos quedan en baixa definitiva. Os permis das mariscadoras cada ano, se non cumplen os días de traballo, pérdense. Estamos vendo que co recurso que hai, moita xente ao largo dun ano non é rentable a actividade. O que tiñan que intentar facer é que compaginaran, que se podera compaginar durante X tempo o que é o traballo en terra co do mar, por ese motivo. Non é dicir que se abandone, porque isto cando recupere, o problema que vamos a ter que cando recupere non vamos ter xente que se vai acoller ese máis xente que saiba. Claro. Que o problema é que moita xente que saiba. Vale, unha cousa, me quedo con unha cousa das que dixeches antes de empezar xa a rematar, é que realmente eu sempre digo que de falar destes temas é que agora mesmo somos unha xeración que chegamos a saber como se ten que facer para sacar o máximo dos recursos naturais. Agora temos toda a tecnoloxía e se queremos levar o mar para casa, como alguna frase de algún mariñeiro, poderíamos facer. Pero é a primeira xeración que nos temos que poñer o límite. Isto é complicado, a ver se somos capaces de nos poñernos ese límite, porque o que hai que garantir é, aparte de que siga producindo o mar, é que se sean viables os postos de traballo. Claro, esta é a encrudizada na que temos, non? Bueno, realmente aquí están estas cousas que, como ben dicías, de ver que podemos facer nestes próximos anos. Para dar unha última ronda, e xa pechar, vamos a falar do futuro. Como o Naguinho está celebrando 100 anos, eu che mando agora que un reto que é pensar como se fora xa en ciencia ficción,
onde estaremos dentro de 100 anos en Aguiño na confraría. Non sei se 100 anos, pero mellor fálame dentro dos próximos anos como tería que ser o traballo no mar para poder seguir tendo este traballo e seguir pasando este legado que recibichedes en Aguiño deses vellos para que siga existindo a confraría de Aguiño, siga existindo a explotación dos recursos humanos. Como ves ti, se alguna vez o pensáchedes que ten que ser o futuro deste sector? E se non o pensáchedes, te animo a que o penses para que... Eso pénsalo a ver día a día. Pasa que, claro, a ver, se é verdad que ao mellor podemos viaxar no tempo, gustaríame mirar e probar. Claro. Pero realmente eu teño podo decir, a seguridade de que vamos a seguir aí, vamos a manternos aí. Temos unha época moi complicada, porque claro, non solamente é que falta o recurso, sino que tamén temos que cambiar completamente a mentalidade non solamente dos nosos compañeros, sino de alguna institución. Eu creo que isso é moi importante, para mí é a base. Eu prácticamente a diario falo cos meus, non? Con uns e con outros, e vexo que o mariñeiro en si somos un pouquiño o que está ben non cambies. É unha actitud que para min é unha das que hai que cambiar no mariñeiro. Non toque, deixa estar, está ben, non cambies, non, vamos a mellorarlo. Vamos a intentar mellorarlo. Esa é unha das cousas que sempre eu recalco un pouco na xente que tiño ao meu carón, porque realmente, se queremos avanzar, temos que avanzar pensando que podemos mellorar. Se non estamos como non sei, como unha línea sin moverse. Eu creo que vamos a seguir aí. De feito, tamén hai algo moi, por decir así, moi importante, que ás veces tamén recalco neles, de que varíen máis nas alternancias, porque parece que nos profesionalizamos un pouquiño naquelas materias, naquelas artes, non? Cando o mariñeiro, eu sempre lle decía, sede mariñeiros. Eu con meu pai empecé nunha dorna, empecé a pescar. Despois de pescar estábamos ou cas nasas, tramallos, daí marisqueo volta a pescar, despois de aí o percebe, despois empezaron os recursos un pouquinho a traballar de outra maneira como os recursos que temos ahora chamados específicos, pero realmente son desmariñeiros, ou somos mariñeiros. Esa é unha cousa que tamén, para min, hai que cambiar esa mentalidade. E sempre que falo con eles, sempre digo, dadevos de conta dunha cousa, depende de nós. Non depende só das administracións, mas que nada depende de nós. Mentre non pensemos que rumbo temos que tomar, non vamos a poder avanzar nós, que realmente é a que nos importa. Importanos a nós, non a nadie máis, porque realmente vivimos deso, non? E ás veces estamos barajando que facer, que non facer, que tal. Simplemente, o que tens que facer é pensar de que se hai un problema, como ben falaba antes Miguel, non temos marisqueo. E, hostia, joder, este cambio climático acaba con nós. E isto, joder, que hai zonas que non produce o marisco por o que sese. Vale? Pero non penses que é algo natural só. Como digo, pensa que tamén dátome a culpa un pouco, pensa que fixen eu mal ou que facemos nós mal para realmente que isto que non mellore. Quero dicir con isto que somos un pouquiño pensando na línea de decir non, é que joder, o cambio climático, sí, está aí, sabemos todos que está aí, pero realmente nos facemos o que temos que facer. Como di ben Miguel, é que esa zona hai moi pouca ameixa, por exemplo, e ir a ela, non vayas a ela. Intenta ser mariñeiro e busca esas alternancias, é duro, só sei, porque estamos un pouco abocados a iso, pero temos que cambiar. Temos que cambiar porque eu recordo dos vellos de que íbamos a Ameixa en outubro, era o tempo que era un boom en outubro, o inicio da campaña da Ameixa, daí alternamos hasta marzo, pero marzo acabouse, chavales, acabouse a Ameixa, acabouse, agora hai que ir a outra cousa, agora non, agora parece que estamos máis abocados como ben di Miguel, o compañeiro, parece que todo ano hai que ir a marisqueo. E iso para mí é un dos errores, a base, o resumen é ese, teñen que concienciarse, ou a xente temos que concienciar e dicir, que podemos facer nós para axudar? Así como nós estamos con uns proxectos e outras cofradías tamén, de que hai uns 15 anos, eu dicía, unha das coisas, temos que ser labradores do mar. Era unha frase que me quedou e bueno, gustame dicir, somos labradores do mar, no caso do marisqueo, temos que ser labradores do mar, pero que agora, nestes tempos, xa de 15 anos, xa non é que cambiar esa versión, é que se intento decir, ademais de ser labradores do mar, temos que coidar do mar dunha maneira de axudarlo. É dicir, que, por exemplo, se tes que plantar gorgonias, como facemos nós, é unha cofradía, se tes que, non sei, plantar laminarias ou
cousas de que axuden a que o que é o consunto da naturaleza podamos botar no mar. Efectivamente, quería sacar ese, pero sabes o que iso que chestí, esa labor que está... O sitio, pero tedes que analizar, Sí. porque estamos fora de tempo. Vale, 30 segundos. Es proxectos dese estilo que son... Ahora esperas. Andaste nos vinais a beber Sí. e estamos de falar. Ahora que espero. A ver, sí, pero era de 9:30. Vale, simplemente para ir pensando. Un cachillo. Que me quedo precisamente con eses proxectos que hai, que esta mentalidade que non é que sexa moi actual, sino que moi moderna e de futuro. Agora mesmo estamos no decenio da regeneración dos ecosistemas e precisamente escoitar o sector pesqueiro falar en recuperar fondos mariños é algo maravilloso, porque é algo que non se coñece e que se pensa que son esos depredadores do mar, Claro. ou que somos os depredadores do mar, que o único que se vai é por cartos ao mar, cando realmente é unha sensibilidade dentro do sector pesqueiro moito máis alta da que se pensa, e que sí que hai que dar este cambio no sentido de que as persoas que traballan no mar realmente o que queren é garantir que os siga dando mar. E para seguir dando mar, o problema que temos moitas veces é que dicimos, se unha norma que nos ven e nos di que tal especie como a xarda nos quitan non sei canto, nos reducen tal, eso vai influir radicalmente en que esa xente que non pode ir ese recurso tiña que sobreexplotar outro recurso. Eso que dende Europa sigue sin entenderse. Entón, aí o que temos que facer nos fortes é dicir, non, é que a nosa actividade é traballar todo en conxunto. Non se pode organizar o pescador só nunha especie, porque esa é unha visión moi curta que se ten dende os organismos que... Bueno, logo, para rematar, os deixo falar unha cousa e rematades vos. Rosa, simplemente dinos cales son as 5 ou 6 cousiñas, igual que dixo José Antonio, que ves que ten o futuro, proxectos e iniciativas que poden tirar para diante no futuro, ti, por favor, acaba tamén comentando as 4 ou 5 cousas que estades facendo agora mesmo para avanzar nese sentido. Calquera dos dous. A ver, eu penso que o que fala José Antonio estou completamente de acordo. Hai que tirar pola diversificación. O mar o temos que deixar descansar. E a veces o que falabas ti de que pode ser unha amenaza, como pode ser o turismo pode ser unha oportunidade. De feito, nós estamos coa pescaturismo e o turismo mariñeiro en unha xornada que tivemos o venres, porque tamén é outro proxecto de colaboración que estamos facendo, estaban vendo que barcos que xa o están levando a cabo nas Rías Baixas están sacando 100 euros por persoa, pero es que ahora xa van a 200 euros por persoa que embarca na embarcación e que leva o turismo. Con isto que non se confunda ninguén, que non pretendemos que o pescador sexa un guía turístico. O sea, a pescaturismo ten dúas vertientes. O sea, o pescador vai seguir traballando, pero na época, eu falaba, na época estival, deixamos descansar o polvo, deixamos descansar tal, e nos, con os cartos que vamos a sacar de levar a xente a dar unha ronda pola tal, sacamos tanto máis que se fóramos a pescar o polvo. Falaban unhas mariscadoras de Pobra, decían, nós o temos no plan de explotación cando estamos mostrando ás persoas o cal é o noso traballo, porque moi encima é unha actividade de promoción, estás valorizando o teu traballo. Nós non estamos recollendo a mesa, eses días nos sacamos os cartos entonces son oportunidades que podemos ter e que penso eu que esa diversificación, especies distintas, especies que non estamos comercializando. Eu sempre digo o mismo, a primeira persoa que come un percebe debe ter unha fame negra, porque tío ves ali e intentar chupar eso que está non, o sería un produto gastronómico de máxima calidad e supercotizado, non? Entonces temos montones de produtos que se poden explotar, que se poden meter nos planes de explotación, algas como el falaba, non? E que nos deixan descansar esa diversidade de campos para, obviamente, ter unhos recursos, porque eu sempre digo, as persoas temos a mala costumbre de comer todos os días, entón ti non podes pretender que alguén non teña recursos, pero descansar un pouco o mar.
Entonces, bueno, penso que hai un abanico tremendo e que se todos traballamos xuntos para conseguir que a pesca costeira artesanal permanezca, eu xa o dou por logo. Eu son das que sempre vexo a botella medio chea, sabes, non? Pero eu, vamos, xa o dou por conseguir. Pensamos, perdón. Con respecto ao tema das algas que falabas antes, eu teño outra forma de verlo, sempre o dixen. Sabemos o impacto que estamos facendo a hora de sacar esa alga. Estamos dicindo que temos que regenerar, sí, está ben, pero que xa está regenerando, estamos sacando. Que impacto? Pero, non, neste caso, moitas veces en zonas onde non está, onde non está facer repoblacións. Hai algúns sistemas, que logo podemos falar de sistemas de cultivo que xeneran de zonas pouco productivas unha zona, pois eso, que pode traer a outras especies, non de zonas nas que xa está. Pero nas zonas que están, habrá que saber o impacto que estamos facendo. Sí. Tedes aí, perdón un segundinho, tedes aí en Boiro unha empresa que acabo de descubrir que está utilizando salas da relazón para facer temas para o agro, para a industria, pero que xa o está utilizando e xa está sacando todas esas algas, non, ao contrario, se están afogando os bancos marisqueiros. Entonces, penso que hai... O que se facía na súa... O que se facía toda a vida. O que pasa é que hai unha serie de trámites burocráticos agora que durante moitos anos impediron que se fixera eso. Mira o que é a curiosidade, mira o que é a curiosidade, eu acabo xa que un detalle, e o que é a curiosidade que nos teñen que dicir o que temos que facer, un grupo para mí maravilloso como é Amicos, nos teñen que dicir, chavales, por que non probamos a sembrar as algas en vez de sembrar ameixas tamén? En diálogo, e nos quedamos así. Pero estes que veñen agora, pues gracias a eles, como a outras organizacións, pois é do que en Alguiño, por exemplo, empezamos desa maneira. Pero quero dicir que mira onde chega de que somos moitos, estamos nunha cofradía, estamos pescando, estamos tal, pero extraendo, e veñen uns que non están no mar vesca para ir á playa, ademais de cora que impentas que fan e están facendo de todo, que é impresionante o que fan, que mira agora que nos veñen dicir aos mariñeiros non o que temos que facer, sino o que creen que debemos de facer. E aí está, mira como empezan as cousas, que os mariñeiros nos veñen dicir, e non se vai dicir, que nos veñen dicir, verdad, Miguel? Hai que tamén hai que plantar, non é solamente coller. A ver, de cara a un futuro, está claro que hai que mirar para adiante, porque non podemos deixar que se perda unha tradición como a que temos. Nós desde aquí estamos presentando un proxecto, xa o presentamos, dunha hatchery, porque temos unha das praias que se prestan moitísimo a facer o tema de cultura, e queríamos intentar que nos deran ese proxecto da hatchery, porque queríamos engordar a ameixa, e pois traballar nesa praia, sementala con rede por riba, traballarla como Dios manda, como digo eu, para intentar que o marisqueo a pé teña unha praia exclusiva para as épocas moi puntuales de poder extraer. Unha das visitas que para mí foi a máis frutífera foi a que fóramos a Italia, que é un exemplo moi claro, que ali son os parques, traballan épocas concretas, e un mariñeiro gana de 25 a 30.000 euros en épocas moi concretas, non traballan todo o ano. Pois unha das minhas ideas é esa, xa presentamos un proxecto presupostado e todo, e que queríamos facer e do que non, estamos aí a luchar, a ver se podemos conseguilo. Esa é unha das metas principales que temos de cara ao marisqueo para que poida sobrevivir. E despois estamos tamén co tema de intentar vender mellor, algo da modernización que dicía Rosa antes, ora subástase por internet. Que ora un comprador xa non é o centralizar nunha lonja, hoxe en día un comprador desde a súa casa xa pode comprar en calquer lonja. O que temos que si é intentar facilitar ao comprador a compra, incluso o traslado. Sobre todo, eu digo de facilitar no aspecto de que, por exemplo, nós agora temos unha máquina para clasificar a volandeira por tamaños. Temos que poñer un pouquinho a punto, porque vai pequenos fallos, non contábamos con as cousas, pero, bueno, eu penso que unha vez clasificas por tamaño, o comprador ten máis facilidades a hora de poder comprar. E despois, de cara ao futuro, que temos que mentalizar a xente, eso está claro. Mentalizada de que isto non é o que era, e temos que traballar de outra forma. E, sobre todo, mentalizar aos políticos, a todos. Por un motivo. Porque aquilo se falou complicado, pero, bueno, habrá que intentalo.
Porque eu son dos que di que antes se lle boca cando falan da saneamento integral da ría, e eu penso que é un dos problemas tamén moi grandes que temos nesta ría. E iso, de cara ao futuro, é algo que teño en terceira que hai que luchar para que intenten que cando se faga unha depuradora que depure tamén a química que vai por esa depuradora, non só os sólidos. Moi ben, pois moitas gracias, creo que sacamos moitos temas, espero que bueno, se trasladar esta visión de que foron 100 anos xuntos traballando polo mar, pero ainda queda moitísimo máis. Non son 100 anos, realmente poderíamos poñer 1000, porque se levan moitos séculos traballando en organizacións como as confrarías, bueno, eu penso que debemos de, ainda que as situacións nas que nos enfrontamos son complexas, penso que merece a pena seguir loitando non só polo medio mariño e a súa saúde, que tamén, senón por continuar un xeito de vida e unha forma de entender a nosa relación co noso medio ambiente, igual que lle pode pasar a unha persoa que viva no deserto ou unha persoa que viva nos polos. En Galicia temos o salitre dentro das venas, é un xeito de entender o mar, é un xeito de estar no planeta, a forma que temos nos de vivir a nosa relación co mar, co cual, inda que sexe só por iso, creo que como pobo debemos de loitar por seguir apostando por un xeito de vida que, como ben dicía o patrón José Antonio, isto é un legado que nos ven dado e que temos obriga de pasar. É así, isto é o que sempre se fala cando falamos de desenvolvemento sostible, é trasladar un legado que viu ata nós, que temos a obligatoriedade de, polo menos, pasalo, se non igual, se non millón, igual, polo menos, que o recibimos para os nosos fillos. Entón, penso que niso temos que estar ca pesca sostible, coas organizacións das cofradías, ese a obriga que os deberes que temos para o futuro. Moitas gracias.